Máis días, máis espazos, novas actividades e máis música que nunca. Estas son algunhas das principais novidades que terán lugar na terceira edición do Festival 13 Roéis en Pantón, os vindeiros 19 e 20 de agosto. O Pazo de Ferreiroa acolleu a súa presentación. Ten un crecemento tanto cuantitativo como cualitativo moi importante con respecto á primeira edición. Unha das novidades neste espazo tamén xa acabou 21-22, habrá 7 concertos durante o día, despois habrá 8 concertos durante a noite, habrá pasarrúas, habrá actividades infantis, habrá concerto infantil, é dicir, o que presentamos é un cartel, é un programa moi variado, e un ano máis, este ano, ao ser 2 días, danos tempo, deunos a posibilidade de ampliar todavía máis ou, digamos, a proposta de cara a xente que pora vir o 19 e 20 de agosto aquí a Pantón. O festival naceu en 2019 como proposta cultural no Concello de Pantón, tras a cancelación do veterano Festival do Castro, converténdose así nun novo acontecemento de referencia na Ribeira Sacra, unha edición patrocinada pola Deputación Provincial. Para a Deputación de Lugo é un prazer colaborar con estos eventos, neste caso concreto a chega é de 5.000 euros. Loitamos por ese turismo de calidade, que creo que ademais estas propostas que fan posible pues, que o turismo galego seña o turismo que todos e todas queremos, ¿no? En este sentido, pues, un turismo de calidade. Nesta edición, o cartel está formado por unha vintena de artistas como el Drogas, Lágrimas de Sangre, Boicot, Herdeiros da Cruz ou a Banda da Loba, entre outros moitos. O 13 Roéis Fest é un referente no eido dos festivais, xa que, ademais de achegar bandas do panorama español cunha importante representación de agrupacións galegas, crea un espazo no que a música mestúrase coa artesanía, a gastronomía ou a literatura.